cuento y verás que contento. Me voy a la cama y tengo lindas señas. Cuéntame un cuento y verás que contento. Me voy a la... Que lle pasa ao Polo Pepe? Come moita cebada. Se come moita cebada? Que ten? Que lle pasa? Na barriga. A ver, como está a barriga do Polo Pepe? Chea. Moi ben, vale. Agora, o Polo Pepe que come? Moita cebada. No, a cebada comeu na antes. Que come agora o Polo Pepe? Moito trigo. Trigo. E se come moito trigo, que ten? Un pico. Un enorme pico. E que máis come o Polo Pepe? Trigo. Millo. E se come moito millo, que lle pa? Que ten? Patas grandes. A ver, como son esas patas? Grandes. Pero mirade, se o Polo Pepe é grande, como será a súa mamá? Grande. A ver, como é a súa mamá? Gorda. Moi grande. Agora imos a contar o que vale o Polo Pepe Vai ao cole. como quen? Como a nós. Como a nós. E que lle pasa ao Polo Pepe? Está dormindo. E onde dorme? Na cama. Quen está ao seu lado? Os xoguetes. O cocolilo. Que é o seu? Os juguetes non poden estar polo suelo, senón a súa mamá enfádase. Moi ben, ten o seu amigo aí ao lado. E que pasa aquí ao lado? Vale, e por que sona o dindón? Para que se desperte polo Pepe. E desperta o Polo Pepe? Eric, ven sentado. Desperta o Polo Pepe? No, pero agora levantouse. E agora? Levo o cocolilo arrastrado. Erea, leva o cocodrilo arrastrado. E que ten que ir facer o Polo Pepe? Así. Que vai comer o Polo Pepe? Cereales con leite. Cereales con leite. E que lle dice a súa mamá? O Polo Pepe bota moitos cereales ali. E come. Bueno, vale. Xa comeu o Polo Pepe. E agora que ten que facer o Polo Pepe? Colle a mochila. Que máis ten que coller ca mochila? A bufanda. E para onde ten que ir o Polo Pepe? Ao cole. O cole. Moi ben. E agora, como lle dicen? Corre. Cuéntame un cuento y verás que Cocolilo na mochila. voy a la cama. Corre. E chegará a tempo o Polo Pepe. Cuéntame un cuento y verás que contento.